días a todos, queridos pais, queridos profes, queridos compañeros, bons días. Aquí estamos outro ano máis na Casa da Cultura do Concello de Mazaricos para asistir neste Festival de Nadal, ás actuacións dos amigos e amigas do noso centro. Este ano, con menos realizadas actividades, tengo un micro entrenado, algo fora de sitio, ou algo baixo, teatro, bares, etc. Actuamos todos. Todos. Empezamos a xeira. Déixate de ler. As súas órdenes. Para empezar este festival, os pequenoches de 3 anos, os alumnos máis novos do colexo, enxeos pola súa propia ámbito, van facer a súa particular interpretación dun baile musical adaptado a estas festas. Premiaremos o seu esforzo con un forte aplauso cando remate. No, aquel ou gostá, tal ou non funciona, eh? A continuación, os nenos e nenas de 3 anos, o Xepe e a Picota, van a nos cantar a verdad, Rodolfo el Reno. Igual... Quisiera